é moi destacable non que o desemprego baixe, máxime nun país como España, eh, no que somos líderes en desemprego de toda a Unión Europea e de toda a OCDE, é decir, a nivel internacional entre todos os países e as economías máis desarrolladas, máis sólidas, España é o país con a maior tasa de desemprego, co cal que vai ser o desemprego en España, pois é unha boa noticia. En todo caso, amigo, o que me preocupa é que non se lea, non se lea tamén a letra pequena, é dicir, que non se comente toda a realidade, porque se vemos eses datos ofrecidos polo SEP, é dicir, se vemos os propios datos oficiais do goberno de España, é dicir, podemos falar de cuestións que non cuadran. Por exemplo, o número de, de demandantes de emprego eh, son... Eh, A decir, o dato concreto Son 3.870.000 eh, Digamos, no, no marco de non ocupados Es decir, 3.000.000 de persoas Pouco máis 3.000.000 de, de persoas non ocupadas Están demandando emprego E hai 1.696.000 Persoas ocupadas Que tamén están demandando emprego Para poder conseguir, por exemplo, un emprego mellor Es decir, en total 4.314.617 Demandantes de emprego Esto que hai en España, insisto, seguindo datos oficiais do goberno. Sin embargo, eh, o dato de desemprego que ofrece eh, o SEPE, eh, o que saca peito o goberno, é 2.388.370 personas. Pero que no mismo se de desemprego que ser parados. Bueno, claro. Cosas distintas. Eh, no, de en de, logo que, son cosas, de logo que son cosas distintas. Claro. Pero, pero hai unha diferencia moi sustancial entre os que demandan emprego e entre os que están contando, entre os que son computados como desempregados reais. Es decir, hai unha diferencia sustancial. Estamos falando de 4 millóns por unha banda e de 2,7 millóns Por la otra banda, es decir, hay una diferencia sustancial. Dito dito cal, esto verá que revisar Porque quizáis non se estén contabilizando Como xa se falou en moitas ocasións Non se estén con, eh, contabilizando ou computando Como desempregados as persoas que de facto Si sí que son desempregadas e as persoas que Por exemplo, os fichos discontinuos Na inmensa maioría do ano eh, son desempregados Ou en, en termos prácticos Que cobran a prestación de desempregados E que non se computan como desempregados Insisto, quizáis unha vez máis Como sempre se, se diz, se están maquillando Ou se están eh, Non se están contando toda a realidade de, do emprego en España. Eso pone unha banda. Segundo, se vemos a letra pequena dos contratos de, de como se están a, a, a forchar, a formular esos contratos, pues vemos a precariedade. Eso tamén é es unha cuestión que hai que comentar, é dicir, o desemprego baixo está moi ben, pero é es que a precariedade está subindo, é es dicir, Do, de 1.157.316 eh, contratos novos que se formaron que se elevaron á práctica eh, no mes de abril, contando o efecto da Semana Santa, que isto é importante decir, o, o efecto da Semana Santa é importante bueno, pois pues dese eh, 1,2 millóns aproximadamente de novos contratos en abril, concretamente 626.779 son contratos temporais ademais tamén temos que decir que dese 1,2 millóns de contratos novos 120.914 son indefinidos a tempo parcial. Eh, 185.315 son os famosos fixos discontinuos. Co cal, a maioría... A maioría dos novos contratos que se formaron no mes de abril son contratos precarios. Son contratos temporais, son contratos a tempo parcial, son contratos fixos discontinuos Isto tamén haberá que comentalo. É dicir, entón, e logo, para un outro indicador máis que insisto, son datos sacados do propio SEPE, son datos oficiais do Goberno de España, non me vou a fintanse eh, que manipulan ou non, non, son datos oficiais do Goberno de España que se pode revisar, que se pode comprobar no SEPE. É un último indicador máis, o tema das empresas, o saldo foi positivo, se crearon eh, 11.293 empresas no mes de abril, pero se falamos en términos absolutos, en términos acumulados, pois vemos que todavía a día de hoxe, a día de hoxe hai 69.754 empresas menos que no ano 2019, 2019, decir que en, en datos previos a pandemia. Mm. Es decir, estamos en datos negativos de creación de empresas. E recordo que as empresas son as que crean o emprego, es decir, realmente o emprego productivo, emprego o emprego que genera riqueza. Son as empresas. Estamos a día de hoxe, non, non alcanzamos a día de hoxe datos previos da pandemia en moitos indicadores. Eh na creación de empresas, é claro, 70.000 empresas menos hai en España que no ano 2019, es decir, con datos previos da pandemia. Eso tamén hai que comentalo. É dicir, son cuestións básicas, son cuestións fundamentais que definen ou describen como está de forte ou neste caso non forte o noso mercado laboral, que o desemprego vai está moi ben, pero hai que contar correctamente e cantos desempregados hai en España, non pode haber esa diferencia entre os que piden ou os que demandan emprego e os que son contabilizados si como desempregados. Pois saber cal é a diferencia, porque entendo claro. que haberá demandantes de emprego que están traballando, non? Sí, esa é un, un millón, diferencia millón, o demandante millón concretamente. de emprego e o parado, María. Es decir sí, un, un, millón, un, millón de de, persoas, que, teñen persoas que teñen emprego están ademais demandando demandando emprego. Hai un millón de, nese, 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 concepto, ¿no? Pero logo está outros tres millóns que son persoas non ocupadas, que figuran como persoas non ocupadas que están pedindo, que están demandando emprego. Entón, aquí haberá que ver Porque hai tanta diferencia entre os que son contabilizados como desempregados reais e os que demandan emprego que insisto, restando xa ese un millón que son persoas empregadas, que teñen emprego, pero que ademais están solicitando pues, un emprego mellor, que están buscando outro emprego. Mejorar. ¿no? Sí. Fernando. Sí, eu non entendo ese empeño de intentar empañar.